Seguimos aquí nas catacumbas da Sala Capitol falando pois cos grupos que van subir hoxe o escenario. O primeiro concerto, o concerto de estrea de Discos na Máquina, un novo selo pois que acaba de surdir agora no país con tres bandas. E temos pois a Dani Salgado e a Samuel Solleiro, que nos van a falar un pouquiño pois precisamente de todo o proxecto, ¿no? Entón, imos comezar por Dani. Pois, bueno, contanos un pouco a xenes e toda, como, de onde sae todo isto? Por que decides facer isto? Bueno, pois sobre todo a discográfica é unha maneira de xuntar esforzos, non? E de cando non hai ningún paraugas nin ningún lugar onde gorecerse, pois bandas que funcionábamos en autoxestión, decidimos xuntarnos de unha maneira, non? Pois para facilitar a distribución do material que editemos, para buscar concertos, para, bueno, un pouco para exercer de para autoxestionarnos todos xuntos, non? Isto xurdiu hai uns meses, poucos meses, non? Pouco antes do Brau, e agora arrancamos, non? Con estas tres bandas, a Magnific Band, Os Homes en Medo, Ataque Escampe e Das Capital, non? Pero bueno, non descartamos no futuro ampliar o proxecto, se funciona, se somos capaces de facelo funcionar. Ben, precisamente, íamos a preguntar a Samuel, pois, precisamente o último que estaba comentando Dani, non? Hai tres bandas agora mesmo, hai idea de meter máis bandas, ou que requisitos teria que cumplir outra banda para poder, pois, chamarvos e achegarse ao proxecto e querer entrar, ou vai haber unha dura política para acceder os grupos a Discos da Máquina, ou vai ser, ou vai entrar calquera? Como vai ser o proceso? O sea, como tedes pensado medrar, digamos, de alguna maneira? Ou si tedes pensado medrar, claro. É algo que non descartamos facer, pero tampouco temos moita presa. É dicir, agora pues, a prioridade era facer este concerto, que saíse ben e que a cousa arranque un pouco antes de poñernos a pensar como facer. Xa hai xente que nos está escribindo. De todas formas, bueno, estamos... Faltanos unha reunión por facer entre nós para ver como imos facer exactamente. Básicamente, queremos meter xente, pues, proxectos que nos interesen, que nos gusten a nós. Son un pouco egoísta, pero está ben. Isto non pode ser un proxecto, decir, non é unha gran plataforma inclusiva onde caiba todo. Desas hai outras ou houve outras, non? Comunicando, por exemplo. E isto ten que ser outra cousa. Para poder, que poida a cousa funcionar, non pode convertirse nun dinosaurio. Ten que ser algo máis ou menos flexible, máis ou menos... bueno, ten que poder moverse. Entón, sí, entrarán proxectos novos, pero ainda non sabemos nin cales, nin cantos, nin por qué, nin como. Ben, o proxecto bota andar hoxe, Discos na Máquina, pero, bueno, non sabemos que, inda que eles están cos nervios lóxicos de sair e ver canta xente vai haber aí, se hai resposta ou non hai resposta, sabemos que hai entradas a vendidas en anticipada. Eu podo dicir, pois, que, por exemplo, que Zeta Música, o artigo que sacamos, pois, tivo máis de 500 visitas en 3 días, que para non ser moito, igual para outros non, pero para non ser moita visita. Entón, pois iso, que esperades? Esperades ter moita resposta da xente, ou pensades que sendo un proxecto, pois, que empeza con poucos medios, pouca publicidade oficial, digamos, vai vos custar traballo chegar, o internet suple todo iso, permite que a música de calidade pois se poida coar por aí? A música de calidade é unha cousa que se existe, non? A ver, eu que si creo, non? E como comentaba Samuel, nos lanzamos a páxina web, creo que un mércores, e o verre xa nos chegarán 4 propostas, non? De que é síntoma? Eu creo que sobre todo é síntoma dunha orfandade, de que había Regueifa desapareceu, había Comunicando.net desapareceu. Son proxectos dos que nos aprendemos, pero non é exactamente o que nos queremos facer, non? Pero sí é certo que o que notas é que hai moitos grupos por aí, que hai moita xente facendo cousas, que faltan paraguas, non? E faltan redes de complicidade. Entón, aí, pois claro, toda esa xente, pois supoño que dunha maneira ou outra pode estar interesada, non? No proxecto. Que internet sobre todo, non o creo, non sei. A verdade é que nos lanzamos un pouco a piscina, non? Co concerto de hoxe.